Intoxicación no San Froilán. 6 persoas tomaron café con restos dun produto de limpeza. Precisaron asistencia médica, pero afortunadamente non corren perigo. En Lugo a festa chega a súa fin e faino o grande co Domingo das Mozas. Hoxe en San Froilán, na cidade da Muralla, mandan o traxe e a música tradicionais. É unha peza antiga, confeccionada en xerga que se protexe na mano. Chámanlle o xadrez das cartas. O bridge é un xogo que vai gañando adeptos en Galicia. Esta fin de semana celebrouse en Santiago un torneo internacional deste xogo de naipes. Boas tardes, que tal, como están? Estamos no Galicia Noticias, en directo ata uns minutos antes das 2:30. Hora de comer. Non foi na comida, foi na cea, en Lugo. Tomaron café con deterxente. No momento no que o bebían xa notaron que lles queimaba a gorxa. A Sanidade está investigando o que pasou exactamente nesa polbeira de Lugo, onde media dúcia de persoas resultaron intoxicadas por inxerir líquido de limpeza por erro. Claro, nas tazas dese café. Parece que cando serviron eses cafés xa estaban limpando a zona da cociña dese local e os produtos de limpeza acabaron onde non era. Os comensais foron trasladados ao hospital. Pois houbo problemas con os cafés a repetir fora de hora, que debeu haber unha contaminación cruzada ou algo na cociña, porque xa estaban procedendo xa a traballos de limpieza, porque era tarde e nesa mesa pois, repetindo uns cafés, pois, levaron a tetera da cociña pois, que debía levar desengrasante ou un produto de limpieza, e sucedeu pois, o que todos sabemos, que houve unhas persoas pois, bueno, con queimaduras na boca e no esófago que tuveron que ser tratadas pois, e marchar ao hospital. O suceso produciuse a última hora sobre a 1 da madrugada do sábado. Quedaban 2 mesas no local, unha estábase erguendo para marchar e outra pediu repetir un último café. Por accidente, posiblemente, o café serviuse en un recipiente no que previamente se botara algo de líquido de limpeza para lavar esa cafeteira. Os propios donos do local e os clientes chamaron a emerxencias e así presentáronse as ambulancias para trasladar os intoxicados ao ULA. Iban recuperándose pouco a pouco dentro do estado que están, que non é fácil, que ao final, se unha queimadura nos queima nun brazo, imaginemos na boca. Algúns dos intoxicados xa foron dados de alta. En Ourense hai un importante descontento veciñal na contorna de Bereabella, preto da Ponte do Milenio. Ali vive maioritariamente xente maior. Moitos teñen problemas de mobilidade, pois denuncian que a presenza de coches estacionados sobre as vías de paso dos peóns é constante. É difícil din moverse a pé pola contorna, pero tamén estacionar e circular en coche é bastante complicado polo mal estado dese espazo. Falamos do mal estado do espazo na superficie, pero tamén hai mal espazo baixo terra, porque hai avarías constantes no saneamento. Son as dificultades coas que se atopa Guillermo para acceder á súa vivenda e un dos máis de 100 veciños que viven na Bereabella, a maior parte xente maior. Non lle dá a gana. Os coches aparcan, chegan aquí, ademais non lle digas, oye, que aí non se pode aparcar, que... Nada, hasta nos poñen os coches nas escaleras para baixar para os fabellóns, chamamos á policía aquí e non ven nadie. Una vez los bomberos ya no podían pasar por ahí, para el pabellón de ahí, que había un incendio. Sencillamente esto está a tope de coches y cierran la calle y no coge un camión. El de la basura muchas veces nos ha tenido que dar la vuelta. Imagínate si pasa algo, hay un incendio así. Marcha atrás ten que sair o camión do lixo ante a imposibilidade de dar a volta. As fochancas e a caída do muro complican aínda máis a mobilidade. El muro ese cayó. Y ya fue un coche abajo un día también. Pusimos esas cosas, esas tiras para que vea la gente que, claro, que nos acerquen ahí porque van al agujero. Estamos así, aquí, aniquilados e todo abandonados pola gracia de Dios. E hai que regular, poñen unhas señales, como aquí, onde estamos agora, aquí poñen unhas señales que isto é un camiño que non é para aparcar, que fixeron para nos poder pasar. A antigüidade da rede de saneamento e todos os problemas aos que se enfrontan o edificio de Julián xa sufriu varias inundacións nos baixos. En 4 meses pasoulle o veciño, e incluso saliu ao pasillo. E agora é un cheirume que non... Son moi vellas e
Se chove un pouco, non sei polo que é, pero o ano pasado 2 veces. Piden que se aproveiten as obras do Parque de Canedo para renovar as tubaxes. Sé que nos van a meter unas tuberías muy grandes para el desagüe de las piscinas. Entonces va por donde van nuestros desagües. Nosotros lo que le queríamos era que hicieran una renovación de los desagües que tienen más de 50 años de las viviendas y están dando muchos problemas. Actuacións imprescindibles, din, para a habitabilidade destes bloques de vivendas construídos hai máis de 50 anos. Son as 2 en punto, seguimos en directo. De peiteadora a gandeira. Podría ser perfectamente o título dunha película e contaría a vida de Carmen, que é unha muller que traballa no rural e que reivindica a vida na aldea. Ela non está soa, a súa granxa lévana ao mesmo tempo 4 xeracións da mesma familia. Mais da metade das que traballan de gandeiras en Galicia son mulleres, case 6 de cada 10. Este mércores, día 15, é o seu día. Celébrase e recoñécese o traballo en feminino nas granxas. É o Día da Muller Rural. A gandería Palomar, en Láncara, con 650 animais, dedícase á produción leiteira. Entre pantallas, papéis e contas, atopamos a Kiara, que chegou aquí hai 6 anos. Eu era perruqueira, entón non tiña nada que ver con a agricultura. Aquí ao Don e aos seus pais pois facíalles falta alguén responsable para poder levar certas cousas que son máis de responsabilidade. E a verdad que a granxa medrou a pasos moi axigantados, entonces pois o mellor para todos era que eu me viñera, porque así íbamos ter máis control da granxa e ao mesmo tempo podía criar o meu fillo. A Carme atopámola na cociña a cargo do xantar. Tamén ela chegou a Láncara polo seu home hai 66 anos. Conocín o meu marido cando tiña 15 anos, nunha boda. Fíjate, ordeñar a mano, bastante tempo, todo a mano, carrear a leche a un tanque, e logo atender a casa, e criar os fillos. Moitas cousas mudaron desde entón, pero a día de hoxe ningunha das dúas bota de falta outra vida. Somos mulleres totalmente actualizadas, igual que as que viven na cidade, cos mesmos recursos que as que viven na cidade, ou incluso che podo dicir con mellores recursos, vamos, baixo o meu punto de vista, porque temos unha calidade de vida excepcional. De poder criar o teu fillo nun ambiente así e poder ir inculcarlle todos os valores do rural, para min eso non ten precio. Criei-me na aldea. Dicía o meu marido, é como a quen mete unha persona nunha chaula a vivir nun piso. Este é o meu futuro hasta que muera. Saben que a escolla depende das condicións de vida. Para que a xente se quede no rural, o primeiro que ten que haber é que o rural esteña ben remunerado, para que a xente se queira quedar no rural. Porque se tú non podes vivir dignamente do rural, malamente se vai quedar, a xente vai querer quedar no rural. O mantemento das escolas, dos servizos médicos e das comunicacións son a día de hoxe un requisito imprescindible para que elas poidan elixir onde quedar. Esa era a historia de Kiara e Carmen. 72 anos levan no Grove cocendo marisco. Moitísimas toneladas de marisco, en 62 anos xa. Moitísimo marisco para degustar na feira do marisco do Grove. Que hoxe remata, pero por como foi a cousa estes últimos días, remata porque teñen así o programa, pero como se di coloquialmente, se máis marisco ou máis días de feira houbera, máis se vendería. Literal, é outono, pero aí, nas carpas e nas terrazas, o ambiente e o arrecendo é... Paula Cantelar, moi boas tardes, de agosto de mar e de sol. Exacto, Sabela, é que aquí no Grove o ambiente prácticamente a estampa é prácticamente de verán, simplemente o almana que marca que estamos en outubro e tamén hai alguén leva unha chaquetiña por se despois refresca. Hoxe, como ben di Sabela, é o último día desta festa do marisco. Comezaba o 2 de outubro e remata hoxe 12 de outubro. Esta fin de semana, como explica, esa organización espera que se supera a recaudación do pasado 2024, o cal colocaría este ano como un dos mellores, superando o 1 millón de euros alcanzados en todos estes días de festa. Aquí hoxe o que máis triunfa, por certo, son as ameixas, as navallas, as tamburiñas e o clásico polvo. E entre todos estes comensais vemos a distintos galegos que chegan dende distintos puntos de Galicia, pero tamén moito turista nacional que aproveita o festivo de hoxe que en moitas comunidades autónomas pasou a mañá. Vemos a varias personas de Canarias, tamén de Andalucía e mesmo de Valencia.
Pois ese é o ambiente agora en directo no Grove. Hai algo máis de 300 anos na ría de Vigo, onde agora está a ponte de Rande, houve unha batalla naval. Unha batalla por un tesouro. Os galeóns españois tiñan a bordo unhas enormes riquezas procedentes de América. Ese episodio foi no marco da Guerra de Sucesión Española. Pois máis de 15.000 ingleses e holandeses naquel momento atacaron a coalición de franceses e de españoles. Gañaron oficialmente os ingleses. Pero os barcos españois salvaron o tesouro, que era un tesouro de prata. Falamos da batalla de Rande. En Redondela levan 12 anos recreando esta parte da historia. O tesouro hoxe estaría valorado en máis de 50.000 millóns de euros. Encabezan o pasarrúas as tropas hispano-francesas dirixidas por Gaspar Antonio de Zúñiga, naquela altura de 1702 capitán xeral do Reino en Galicia e encargado de protexer o ouro que viña das Américas agochado nos galeóns. Bueno, máis conocido como Príncipe de Barbanzón. Son o que encargado de organizar a defensa en terra e da descarga do tesouro para evitar que a flota anglo-holandesa os colla desprevenido. 40 figurantes participaron neste desfile que serve para promocionar a festa da Batalla de Rande, que acada xa a súa 12ª edición. Un xeito tamén de animar a propios extraños para unirse a esta celebración histórica. Era unha participación do pobo, porque o pobo de Rande participou muitísimo na batalla, as mulleres implicáronse muitísimo, as 700 se chaman. Entón, o desfile é iso, é un xeito de chamar a atención, de dar a programación, que a xente se entere, e este final de desfile para animar a xente. A vindeira fin de semana terá lugar a festa propiamente dita, o mercadiño, obradoiros e a recreación do episodio bélico. Dende a organización anuncian novidades na representación teatral da batalla. Hai escenas novas, repítense as escenas que funcionaron moi ben, hai novidades, cambios, escenas diferentes. Coñecemos o resultado final. A batalla gañaron aos ingleses, pero o tesouro foi para Castela. Malia os desexos da veciñanza, pouco ouro quedou no pobo. E seguimos mirando o pasado, porque hai uns 2000 anos os romanos pisaban uvas para facer viño, entre outros moitos sitios en Ourense. En Oimbra están recreando como eran aqueles momentos de hai centos de anos. Neste lagar restaurado coñecido como Xan de Preto do século II, a veciñanza do Oimbra viaxa no tempo para revivir o pisado tradicional da uva tal como facían os seus antepasados. Pois bueno, a sensación é dache así un cosquilleo nos pés, pero bueno, é recordar a nosa niñez cando se facía nas casas de cada un particular. Isto é moi de antaño e tal, isto xa non o conocemos nós, chamamos os lagares dos Mouros, aquí na historia versión popular, e estamos recreando que fora unha antigua pisa de antaño. Xa desde o ano 2018 que empezamos e recórdanos que de pequena se pisaba así e se facía así o viño. Entón, bueno, é volver ás nosas raíces e un ano máis aquí o estamos facendo. O que antes era unha xornada de traballo agora é unha festa histórica que serve para lembrar a súa herdanza vinícola e do lagar sai o primeiro mosto do que será o viño. Isto parece champán, mira que viño. Ainda non o probei, pero penso que debe estar bo. Porque isto é o mellor hora da uva, é o mosto. O pisalo sale cagando leche en mosto, despois se prensarás un pouco e saldrá un pouquiño máis. A historia do municipio está ligada desde sempre ao viño e esta xornada serve tamén para que os máis pequenos coñezan os labores tradicionais. Un pouco revivir o pisado tradicional, volver ás nosas raíces. Temos uns dos mellores viños do mundo, de España e de Galicia. Unha festa para pôr en valor o seu patrimonio arqueolóxico, cultural e enolóxico. O de Oimbre o Concello de Galicia cunha maior concentración de lagares rupestres con 20 construcións restauradas que se remontan ao século II na época dos romanos. Se falamos de romanos tamén ven a colación falar da muralla, da cidade da muralla de Lugo. Hoxe último día da festa de San Froilán é o día especialmente pensado para o traxe tradicional. Hai un desfile de traxes tradicionais, soan as gaitas, soan as pandeiretas, porque hoxe é o Domingo das Mozas, que era ese día no que se achegaban á capital os veciños de toda a contorna de Lugo. Hoxe a cousa é diferente ou non, quizáis é parecida. Demetrio Morenza, ti que estás en Lugo, moi boas tardes.
Moi boas tardes. A esencia sigue a ser a mesma, disfrutar dunha xornada de festa e convivir, compartir ao longo de todo este día, o último día, como decíades agora mesmo, das festas de San Froilán, onde o protagonismo foi para ese desfile do traxe tradicional que di moito da nosa propia historia, do noso carácter, traxes distintos en función da zona de Galicia na que foi confeccionado. Tamén o día das mozas e desa ofrenda floral que se fixo tamén a media mañá diante dese busto de Rosalía de Castro. E como non, día para saborear e degustar unha ración de polvo nas casetas xa tradicionais. O ambiente, este que poden ver, as rúas completamente ateigadas de xente para disfrutar deste último día de San Froilán. O Domingo das Mozas é un dos días grandes do San Froilán con protagonismo para a música e o traxe tradicional. É o momento para presumir. Non é o mellor se cadra demasiado cómodo, pero ten unha función exquisita que parar da chuvia aquí a Coroza. Unha das cousas moi importantes, a roupa, pensar que isto é noso e non perdelo. A tradición sigue como ten que ser. O Domingo das Mozas é un día que en Lugo de toda a vida gusta vestirnos, presumir e aí subimos. Madrugamos, aínda con resaca do noite anterior, pero hai que vir. É unha cousa que nos gusta moito seguir esta tradición e todos os anos intentamos seguir a tradición, vestirnos e pasar un día alegre con todos e que isto siga para diante así. Que hai poesía na denuncia das injustizas. A xornada está chea de actividades para todos, ofrenda a Rosalía de Castro e xogos e espectáculos para a cativada. O día rematará tamén con música, a de Guadi Galego na Horta do Seminario e a verbena na Praza Maior. Fenomenal. Muy bien. Yo estuve varias veces y estuve en otros sitios, pero lo tenéis, pues un sitio para los niños, el otro para... Precioso. Vimos todos os anos. Hai que vir sí ou sí, sí. Bueno, porque é unha tradición de sempre, de vir comer o pulpo ás casetas e ver por aí todo. Tengo un hambre que non podo máis. Mira, e aún encima estou sin vino. Que quieres que le haga? Como de costume, as casetas do polvo van seguir atendendo a clientela ata finais de mes. Estamos escoitando moito estes minutos a palabra tradición e seguimos falando tamén de tradición porque en Lalín reviviron por unhas horas, tamén recrearon ese proceso artesanal e tradicional de fiar e de tecer liño. Testemuñas como as que vamos a escoitar, como as de Maruja, que leva facendo e tesendo durante toda a vida, desde que tiña 10 anos. Esas testemuñas serviron para coñecer e tamén para pôr en valor o patrimonio inmaterial de Galicia. Nuns tempos onde xa pouco liño se bota, acudimos a unha recreación do proceso da fía e a tecedura. A primeira parte, desde a sementeira, contanos a Lourdes de como se fixo sempre en Vilalba. Desde a primavera que os sementamos, pois despois hai no que mondar, logo despois arrincalo, ripalo, enlagalo, levalo ao río 9 días, bueno, na nosa zona 9 días. Despois sacalo, poñelo a secar, mazalo, quentalo no forno porque se facía despois o traballo da tasca no inverno para que estuvera quente a estalara ben a aresta. A segunda parte do traballo, a que se vivía nos fiadeiros, explícanos a Lola de Lalín. Despois pásase polo restrelo, donde se vai quedando o máis fino, donde se fan as estrigas, para despois pasar á roca, donde se fía, e logo envolvese no sarillo, blanqueas, envolvese no sarillo e pasa ao tear. Pero que hoxe a recreación foi labor de moitos anos para mulleres como Maruja, de Zobra. Pois, se tiña 10 anos máis, se empecé a fiar e... O que non me gustaba era fiala lá, porque torcía moito. Pero despois fiaba de todo. Ainda teño cobertores e sábanas e colchas. As que non me valían, que eran pequenas. Formella, anchillo, uns anacos. Preguntámoslle polo valor destas pezas. Agora, xa non che gustan as cousas de vello. Porque, como saen máis bonitas na feira, non sei se son máis bonitas, é que hai que ir co mundo, cada máis bonitas son esas, e duran a vida. Canto máis as lavas, as que son blancas, canto máis as lavas, máis bonitas quedan.
E duradeira ten que ser tamén a tradición para que se conserve e incluso que se industrialice para que se poida volver vivir dela. Non se fala aí de obsolescencia programada. Falamos de dar máis vida. En Ribadavia reviven literalmente esta fin de semana produtos que deixaron de servir para ese uso para o que foron creados. Revive, que é o nome da feira que levan estes días a cabo en Ribadavia, unha feira de reciclaxe que levan celebrando desde hai 5 anos na capital do Ribeiro, en Ourense. Una cosa es como reciclar y clasificar. En cambio, cuando ya reciclas y le das un añadido especial, otras formas, lo pintas, ya estás haciendo suprarreciclaje o reciclaje creativo. Entonces, es la primera feria de reciclaje creativo de Galicia e estamos contentos. Porque a feira está a ser todo un éxito na súa quinta edición. A Igrexa da Madalena, na zona histórica de Ribadavia, acolle unha morea de produtos revividos coa reciclaxe creativa. Y la creatividad es como desbordada. ¿Cuántas cosas no podrías hacer? Por ejemplo, con unas chapitas de unas bebidas, con botellas recicladas, con descartes textiles. Eu son Ángela Gandoi, son de Belitroque e o que fago é transformar roupa de segunda man en complementos. Ven como bolsos, mochilas ou incluso os chaveiros, que estes chaveiros sirven para colgar a roupa do bolso. Eso es básicamente la feria Revive, revivir un objeto, darle una segunda vida a las cosas. A lado bella, por exemplo, pode ter moitas vidas. A filosofía desta feira é tamén impulsar un consumo máis responsable co medio ambiente. Estas cousas son moi bonitas, non se encontran, son únicas e están a un prezo increíble. Encántame, é a primeira vez que veño, pero vou repetir. Sobre todo viñen polas las, pero encántame o ambiente. Nós, ademais de dar clase de calceta e gancho, tamén tinguimos a lana e facemos produtos por encargo, calcetíns, chales, algún jersey, todo por encargo. E continúa este domingo todo o día con charlas, obradoiros de gancho e exposicións. Ademais, a vindeira primavera haberá unha nova feira Revive en Ribadavia. Imos falar agora dun xogo de cartas inglés que é por parellas e no que hai un morto. Falamos dun xogo de cartas, imos ver que xogo é e como se xoga. Son os participantes no 12º Torneo Internacional de Bridge organizado pola Asociación Galega en Santiago. Algo máis dun centenar de xogadores repartidos en 30 mesas, moitos galegos e portugueses do resto de España e ata ingleses e rusos. Le aconsejaría a todo el mundo, por lo menos, iniciarse a jugar al bridge a la edad más temprana que pueda, incluso de niños, porque es un juego muy divertido. E igual que cuidamos nuestro cuerpo, tenemos que cuidar nuestra cabeza. Y el bridge es un gimnasio muy importante para tener que pensar por lo menos unas horas seguidas. Neste torneo destaca un coruñés, é o xogador galego con máis puntuación, un profesional que considera o bridge máis que un xogo de cartas. La carta es el soporte, lo más parecido es el ajedrez. Es un juego de memoria, un memoria de concentración y de estadística, y un poco de intuición. Hay que estudiar mucho como el ajedrez y no existe el azar, la suerte no existe. En Galicia hai 350 persoas federadas e clubs nas principais cidades agás en Ourense. Lo único necesario son 4 jugadores y una baraja, y en tal caso se podría llegar a jugar con 3 porque de hecho hay un jugador que no participa en la partida que se le llama el muerto, con lo cual hasta un jugador sería prescindible. Sí es verdad que es un juego que necesita mucho tiempo, con lo cual yo creo que se asocia un poco al tema elitista porque lo que sí hace falta es tiempo. Siempre me gustó jugar a las cartas, desconocía totalmente este juego, pero fue un momento determinado, dije, bueno, vamos a ampliar un poco las actividades a medida que va pasando el tiempo y tienes menos obligaciones, pues por empezar a jugar algo. Y la verdad es que me enganchó desde el principio. Quizáis pola necesidade de dedicarlle tempo é un xogo que se asocia a xente maior, tamén ao mundo do diñeiro e do poder. La mayoría de los grandes empresarios de Estados Unidos, Bill Gates, Warren Buffett, Delfos, todos tienen en los altos directivos tienen que ser grandes jugadores de bridge, por su capacidad de comprensión, su capacidad analítica. No interior de Galicia existen case 10 km de autovía totalmente illados do resto da rede de autovías.
É un misterioso tramo da autovía A56 que algún día unirá Lugo e Ourense. Estamos no Alto das Lamas, unha aldea de Lugo, e desde aquí podemos coller a autovía e ir ata Barrela, outra vila lucense. É o único tramo da autovía que está operativo. Leva aberto 5 anos. Así que estas dúas aldeas teñen o tramo da autovía para elas soas. A verdade é que ese tramo deu-nos a vida, porque aforramos moito tempo, casi media hora de coche. Bueno, pues afectar algo sí que afectou. É verdade que pasan moitos camións por aí que non pasan por aquí. Antes, pues, bueno, aquí para os negocios influíanos moito. Home, pois está moi ben, pero o ideal sería que estuvese rematada toda para poder facer uso dela e que realmente fose operativa. Aínda non se sabe cando se vai a construir o resto da autovía. Están operativos 10 kilómetros e faltan 86. En case todas as cidades, tamén nas grandes capitais pasa, hai espazos nos que aínda se conservan casas unifamiliares no medio de modernos edificios. Si, verdade? Pois en Santiago, por exemplo, aínda hai veciños que a moi poucos metros dun barrio relativamente novo, que é na contorna do Hospital Clínico, teñen horta, teñen galiñas ou teñen ovellas. As casas de arredor todas son os meus familiares, todos, meus primos, meus pais, tíos, todo. Aquí nacín. Son o único de toda a calle que nacín aquí. Esas son fincas todos que se expropiou para facer estes pisos. Na casa, mentres poida vivir vivo. Eu que sei, criei-me aquí. A poucos metros do Hospital Xeral de Santiago, en un dos barrios máis cotizados da cidade, Manolo coida das súas 6 galiñas de mos, planta as patacas e atende dun pequeno horto como facían seus pais. Moi preto, noutra casa que resiste o crecemento urbanístico do barrio, vive Sara boa parte do ano. De momento, nin as ofertas económicas máis atractivas a animaron a vender. Ten bastante aceptación, ten esta casa. Ten, pero de momento, como non me... A ver, non teño apuro de... Non é que teña moito diñeiro, pero, bueno, non teño... Pois non a... De momento non a vendo. De bon, pois estás na ciudad sin estar na ciudad. Podes aparcar onde queres. O principal, hoxe en día é o principal. Estás ao lado do hospital, temos horta. Inmobiliarias e promotoras demandan estas vivendas, pero ás veces o trato é complicado de pechar. Tendo en conta un pouco o contexto que temos aquí na cidade, que falta bastante construción, pois sí que hai promotores e constructoras que, bueno, teñen certo interés nese tipo de casas porque, claro, están en zonas urbanas moi consolidadas e teñen, digamos, ese potencial agora de pois poder urbanizar de forma vertical. Hai xente pois que leva toda a vida vivindo na súa casa e tampouco, por moitos cartos que se lle podan poñer na mesa, queren cambiar ese estatus. E é que hai moita vida que non entra no piso máis luxoso. 2:22, non somos noso programa máis luxoso tampouco, pero sempre nos gusta que estean aí ao outro lado. Marchamos, quedan co tempo despois co Telexornal Mediodía. Grazas por acompañarnos, que pasen boa xornada. Ola, que tal? Moi boas tardes. 12 de outubro, día da Pilar, con sol e desde logo con calor. Moito de vostedes xa nos areais ou pasando este día, este domingo tamén ao aire libre. Así se preste, así se vai a seguir prestando nas vindeiras horas. Porque este é o mapa para este domingo. Vexan os cambios previsibles, sobre todo para o sur e o leste da comunidade, onde poden ir medrando nubes de evolución, deixar algún chubasco por momentos intensos e tamén por momentos que poden caer en localmente os treboentos. Treboadas máis probables na zona de Valdeorras, por exemplo, ou tamén na montaña máis baixa, na zona dos Ancares de Lugo. Vexan canto máis ao norte, ceo completamente despexado, tamén na zona de Pontevedra, nas Rías Baixas, e con temperaturas van a ver agora mesmo máis propias dun verán. Termómetros que poden subir dos 30 graus no sur, por exemplo, na contorna de Ourense, preto deles tamén en Valdeorras. Fíxense tamén no sur da provincia de Ourense, eses 26-27 graus previstos para Verín. Na zona das Rías Baixas vemos eses 28 graus de Vigo, 29 se nos referimos a Pontevedra, 27 tamén en Monforte. Ímonos cara ao norte, na provincia da Coruña vemos eses 27 graus, por exemplo, que se poden registrar hoxe, 25 en Fisterra, 21 poden quedar en Malpica, pero xa de novo retomando máis de 25 na zona de Ferrol e Terra, en Ortigueira, neses 23, quedar en Ribadeo nos 20 graus. Fíxense como vai a evolucionar a situación de cara ás vindeiras xornadas, aínda con situación anticiclónica, e
eso sí, o aire frío en altura que vai a producir precisamente eses cambios, sobre todo de cara ás tardes. Tardes nes que se vai a revolver a situación e nes que se poden producir de novo esos episodios treboentos no sur e no leste da comunidade e unha vez máis a presenza desas chuvias por momentos intensas torrenciais como en horas pasadas si nos imos ao leste da comunidade, 100 litros por metro cadrado en 12 horas na zona de Valencia, Castellón, Tarragona, deses 40 litros por metro cadrado nunha hora. Volvemos a Galicia, vemos a situación, como se vai a manter o anticiclón e como as tardes van a ser moi semellantes coa entrada de aire frío, nubes de evolución con eses chubascos e esas treboadas tamén previstas. Evoluciona a borrasca, parece que está parapetada por esta anticiclón, pero aquí seguimos con esa situación anticiclón e de novo polas tardes con esas nubes de evolución que irán medrando pois en principio en zonas altas. Estes serían os mapas previsto o luns con esas néboas en zonas do interior, sobre todo de Lugo a primeira hora da mañán, nubes máis de estancamento no extremo norte, litoral de Lugo con esas néboas, as brétemas costeras que poden aguantar e máis despexados se nos imos ao oeste da nosa comunidade. Subirían un chisquiño as temperaturas mínimas e aguantarían as da tarde en valores preto dos 30 graus no sur por riba dos 25 no norte. E xa ven esa situación de nubes de evolución, provincia de Ourense, tamén de Lugo, interior mesmo de Pontevedra, con eses chubascos e tamén con esas probabilidade de treboadas. Como lles decía, persistindo as brétemas costeiras no litoral de Lugo e tamén esas nubes de estancamento nesa zona. Polo demais, unha xornada bastante sollera e despexada. Un martes moi semellante, de novo, con esas néboas en puntos do interior, sobre todo da provincia de Lugo, esas nubes de estancamento do Xistral para arriba, brétemas costeiras tamén no litoral de Lugo e xa unha nube de tipo medio que pode aparecer pola zona leste, tanto de Lugo como de Ourense. Ceo completamente despexado no resto de Galicia e manténdose as temperaturas, tanto as mínimas como as máximas. Volve a repetirse a mesma situación, nubes de evolución con chubascos, con treboadas de cara á tarde, sobre todo puntos de interior e altos. E vexan esas nubes de estancamento unha vez máis se nos imos ao extremo norte, o resto de Galicia, tan só con nubes medias, altas e con temperaturas bastante elevadas. Ata checar a un mércores cunha tendencia moi semellante, con esas brétemas costeiras, con esas nubes de estancamento unha vez máis no litoral de Lugo e tamén da Coruña, nubes de tipo alto sobre todo que poden aparecer por Galicia de cara á mañán e de cara á tarde tamén poden repetirse de novo eses episodios de chubascos e treboentos. Esta é a situación de cara ás vindeiras xornadas con bastante estabilidade e con temperaturas desde logo subindo, igual que o se ven facendo agora mesmo.